Bueno, aquí estamos de novo. Imos coa seguinte parte do tema. Ben, imos afondar agora sobre a Segunda República. Realmente o tema, que tal e como está plantexado a composición e tal e como está plantexado o tema, realmente solamente se centra nas reformas que se levaron a cabo na Segunda República e corresponde coa primeira parte, coa primeira etapa, que é o bienio reformista de 1931 ao 33, onde se levaron a cabo gran parte das reformas da República. Sin embargo, solamente é unha parte de todo o que implica a etapa da República. A República divídese en tres etapas, ou pode dividirse en tres etapas. A primeira é o bienio reformista, no que imos descender agora, que vai dende 1931 a 1933. Despois iníciase outro bienio coñecido como bienio de dereitas ou tamén bienio negro. Mirade que este é un termo de vocabulario que vai dende 1933 a 1936, momento no que as dereitas fanse co poder, e despois, en 1936, iníciase un período breve de tempo no que o goberno estivo controlado pola Fronte Popular, unha coalición de partidos de esquerda, e pouco despois iniciarase a Guerra Civil. Ben, imos comezar entón con esta parte do tema. Despois da aprobación da Constitución de 1931, quedou como a presidente da República Niceto Alcalá Zamora. Se lembrades, era o líder da dereita liberal republicana e fora o presidente dese goberno provisional. Mantívose como a presidente da República. Non esquezades que o presidente da República realmente o que ten é un poder de relación entre os diferentes poderes. E chamou para a formación de goberno a Manuel Azaña. Manuel Azaña era líder da Acción Republicana, un partido de centro-esquerda e fundamentalmente republicano. Manuel Azaña conseguiu chegar a un acordo, a un goberno de coalición entre republicanos de esquerdas e socialistas para poder gobernar ao longo deste bienio. Gran parte destas reformas, porque que era o que perseguía este goberno reformista? Bueno, trataba de transformar, modernizar todas as estruturas sociais, económicas, políticas de España e acabar con gran parte desa estrutura que todavía seguía viva e respondía a eses principios que establecera Cánovas no sistema de restauración entre 1874 e 1876. Claro, trataron de cambiar todo isto nun contexto de crise económica, pois estamos nos anos 30, non nos podemos esquecer deste contexto. Este goberno plantexou diversas reformas. En total, estas reformas as podemos clasificar en 5 ámbitos. Temos un ámbito militar moi importante, un ámbito educativo e religioso moi unidos entre eles, un ámbito agrario, un ámbito social e un ámbito territorial. Veremos estes 5 ámbitos dun xeito resumido. Dende un punto de vista da reforma militar, era moi importante levar a cabo toda unha serie de cambios que afectaban ao exército, en parte porque o exército, dende 1906, estaba a ter unha participación na vida política constante. Dende o punto de vista de Manuel Azaña e dende o punto de vista dos republicanos, o papel do exército tiña que limitarse á defensa e o poder civil tiña que estar por riba dese poder militar. É por iso que se plantexou a Lei Azaña, e a Lei Azaña buscaba, en primeiro lugar, reestruturar o exército e solucionar algúns dos problemas que tiña este exército. En primeiro lugar, problemas de estrutura. Todavía había unidades moi arcaicas que derivaban dunha formación do exército do século XIX, e ademais o exército español tiña un problema moi grave, que era o exceso de oficialidade. Tiña, como se dicía, unha cabeza moi grande e un corpo moi pequeno. É dicir, tiña moitos mandos, moita oficialidade e unha tropa moi reducida. Por outro lado, tiña un problema de equipamento, era escaso e obsoleto. Foi evidente, sobre todo se lembramos toda a problemática que tivo o exército español para poder controlar unha pequena parte do norte de Marrocos. E por outro lado,
a lei Azaña o que buscaba era asegurar o predominio do poder civil sobre o poder militar. A lei Azaña estableceu toda unha serie de medidas que son as que tedes aquí. En primeiro lugar, a obrigatoriedade de que todos os mandos xurasen fidelidade á República e, ademais, suprimir a lei de xurisdiccións de 1906, de tal xeito que o poder civil volvía a estar de novo por riba do poder militar. Esta medida asociase coa seguinte medida, o que se coñece como o dereito de retiros. Que era isto do dereito de retiros? Ben, que toda aquela oficialidade, todo aquel membro do exército que non estivera de acordo cos principios da República e que non quisese acatar o mando da República, podería retirarse do exército, podería acabar con esta acabar coa súa vida eh, coa súa vida laboral e, ademais, ter o dereito de percibir o seu salario. É como unha xubilación prematura. Deste xeito, o que buscaba Azaña era liberarse de toda aquela oficialidade que estaba en contra en contra da República e que supuña un verdadeiro peligro para a vida da República e a supervivencia da República. Por outro lado, suprimíase a Academia de Formación de Oficiais, que se atopaba en Zaragoza e que estaba presidida e dirixida por Francisco Franco. Coa supresión desta academia, o que se buscaba era limitar as vías de acceso que tiña a tropa para chegar á oficialidade, para tratar de limitar así o gran volume de oficiais que había no exército español. E por último, creouse un novo corpo de seguridade coñecido como a Garda de Asalto, que tiña ou cumpliu funcións de policía urbana e ademais de protección da República. Do que se trataba era de crear un corpo que fora fiel á República e que compensase sobre todo a institución e o corpo de seguridade da Garda Civil. Non se atreveron a suprimir a Garda Civil polas represalias que pudera ter esta medida, pero sí que é certo que limitaron na medida do posible as súas actuacións. Isto levou a crispación, obviamente, de gran parte da oficialidade e a crispación en xeral do exército, porque habían limitado o seu poder. Outro ámbito no que a reforma tivo un importante peso foi no ámbito educativo e no ámbito religioso. Ambas reformas estiveron impulsadas en primeiro lugar polo carácter laico que tiña o Estado, xa que se propugnara unha clara separación entre Igrexa e Estado, e por outro lado, porque tamén se recollía por primeira vez na Constitución de 1931 o dereito á educación. Leváronse a cabo toda unha serie de medidas. En primeiro lugar, a extinción do Concordato de 1851. Se lembrades, o Concordato de 1851, que fora iniciado e promulgado polos moderados no reinado de Isabel II, o que buscaba era que a Igrexa aceptara as desamortizacións, pero ao mesmo tempo, a cambio, o Estado se prometía a asegurar o mantemento da Igrexa por parte do Estado e, ademais, lle deixaba á Igrexa todo o ámbito da educación, de tal xeito que a Igrexa fora encargada de controlar a cultura e de controlar a educación da poboación a través da religión. Coa extinción do Concordato de 1851 e con esa separación entre a Igrexa e o Estado, apróbase en primeiro lugar a liberdade de cultos, apróbase tamén o divorcio e o matrimonio civil. Isto non quere dicir que supuxera que de maneira inmediata se plantexase xa unha modernización da sociedade española. Non é así, pero sí que é certo que coa lei do divorcio e que do matrimonio civil, coa liberdade de cultos e coa prohibición de que as ordes religiosas poidesen levar a cabo o ensino, se estaban abrindo diferentes vías, diferentes canles que posibilitaban ao longo destes anos no que a República estivo viva unha modernización moi intensa da sociedade española. E unha modernización e unha maior liberdade, fundamentalmente a hora de aprobarse a divorcio e o matrimonio civil, unha maior liberdade para a muller.
Tamén se conseguiu unha maior modernización e a República preocupouse por unha modernización por primeira vez dos sistemas pedagóxicos, collendo gran parte dos principios que defendera ata este momento a institución libre de ensinanza. A institución libre de ensinanza era unha institución que se creara a finais do século XIX e defendía principios pedagóxicos como a importancia da coeducación entre nenos e nenas ou, por exemplo, a importancia que tiña as metodoloxías prácticas, as metodoloxías nas que se fixera un maior fincapé sobre a análise máis que sobre os principios memorísticos ou tamén un maior fincapé sobre a realización de experimentos e do coñecemento da realidade natural e da realidade práctica por parte do alumnado. Foi moi importante tamén a formación de profesores laicos e tamén vital a construcción e a creación de numerosas escolas, tanto de escolas públicas primarias como de educación secundaria. Non nos temos que esquecer que un dos obxectivos fundamentais da República foi acadar a máxima alfabetización posible de toda a poboación. Un dos grandes lastres da poboación española no eido cultural era a gran tasa de analfabetismo que había neste momento. E tamén un dos aspectos que, dende o meu punto de vista persoal, un dos máis interesantes da Segunda República foron as novas experiencias culturais que se plantexaron neste momento. Por un lado están as misións pedagóxicas. Estas misións pedagóxicas o que buscaban era levar bibliotecas, levar incluso o cine a diferentes ámbitos do territorio español, fundamentalmente o ámbito rural, onde o acceso a este tipo de servizos era prácticamente inexistente. E outra das experiencias culturais máis interesantes deste momento foi a Barraca. A Barraca foi un grupo de teatro dirixido por Federico García Lorca, integrado por diferentes estudantes universitarios do momento, da Unión Federal de Estudantes Hispanos. A Barraca realizaba diferentes representacións de obras de teatro clásico español. Moitas destas obras de teatro foron reinterpretadas nun sentido máis moderno e vanguardista por parte de Federico García Lorca e transitaban por diferentes puntos da xeografía española co fin de levar a cultura e levar as representacións teatrais a poboación, neste caso a poboación fundamentalmente rural, que como dicimos tiña un acceso a este tipo de representacións culturais moito máis limitadas. Isto levou a unha fonda crispación fundamentalmente por parte do clero e fundamentalmente por parte da Igrexa, non solamente porque perdían o poder sobre a educación, senón tamén porque se estaban a establecer novos canles de modernización que ían en contra dos principios que eles defendían e tamén porque se establecían novos canles para a difusión cultural perdendo ese monopolio que ata ese momento tiña a religión. O terceiro ámbito no que se levaron a cabo as reformas foi no ámbito agrario, a reforma agraria. Non podemos esquecer que a falta dunha revolución agrícola estaba a dilatar moitísimo e a facer que a revolución industrial en España non acadase un éxito verdadeiro. A falta desta revolución agrícola estaba vinculado tanto á falta dunha innovación tecnolóxica e ao mesmo tempo estaba asociado tamén a un problema do sistema da propiedade. Había unha masa de terratenentes que xestionaban gran parte das terras, sobre todo no sur de España, e parte desas terras estaban a ser infrautilizadas. É por iso que se aprobou tanto a Lei de Bases da Reforma Agraria como a Lei de Intensificación de Cultivos. Estas leis plantean, por un lado, a expropiación con ou sen indemnización das terras non produtivas dos terratenentes. Esta expropiación, se recordades, estaba recollida na Constitución de 1931, onde sí que é certo que se defende a propiedade privada, pero tamén se recoñece a capacidade que ten o Estado de expropiar aqueles bens que sexan importantes para a economía do país.
Para a aplicación desta reforma creouse o Instituto de Reforma Agraria, a RAI, que se encargaba de expropiar estas terras, indemnizar ou non aos propietarios e tamén crear diferentes lotes que se distribuirían entre o campesiñado. O obxectivo final era crear unha clase media campesiña que tributase e consumise e, polo tanto, xerase riqueza e ao mesmo tempo colaborase no inicio desa revolución agrícola. A aplicación desta legislación foi moi lenta e dilatouse moitísimo no tempo porque republicanos e socialistas non estaban totalmente de acordo neste proceso de expropiación e ademais o Instituto de Reforma Agraria non contaba coa financiación necesaria como para levar a cabo todo este tipo de reformas. Esta situación levou á crispación non soamente dos terratenentes, obviamente, ante esta nova política, senón tamén a decepción e a protesta dos xornaleiros que esperaban con ansia toda esta reforma agraria e a reforma do sistema da propiedade. O terceiro ámbito que temos que ter en conta foi a reforma no ámbito social, sobre todo para dar cabida a todas esas necesidades que estaba a defender o movemento obreiro. Esta reforma estivo protagonizada por Largo Caballero, un dos líderes principais do Partido Socialista e tamén da UST. A súa reforma tivo como obxectivo a mellora do nivel de vida dos obreiros. En primeiro lugar, o que se trataba era de reformar a negociación dos contratos de traballo, de tal xeito que estes contratos recolleran e introduciran diferentes cambios para mellorar as condicións de traballo tanto dos traballadores como das traballadoras. Tamén decretáronse uns primixenios seguros sociais para atender aos traballadores que perdían o seu traballo ou que, por exemplo, por enfermidade ou por incapacidade laboral non podían desempeñar a súa labor. E, por último, o Largo Caballero tratou de promocionar e favorecer a actividade dos sindicatos tanto da UST como da CNT, o que levou a un incremento do peso destes sindicatos no conxunto do movemento obreiro. A crispación tanto de terratenentes como sobre todo de empresarios e da patronal foi evidente ante esta reforma social. Como vemos, toda esta reforma xerou unha oposición que terá unha reacción posterior, como veremos. E por último, a reforma que nos queda por ver é a tan ansiada reforma territorial. O Estado concibiuse dende o punto de vista da Constitución de 1931 como un Estado integral. Que quería dicir isto? Que o Estado estaba integrado por diferentes rexións. Non se recoñece nin o Estado federal e tampouco se recoñece un Estado centralista. É unha situación intermedia, moi similar á que temos a día de hoxe. Nós non lle chamamos Estado integral, recibe o nome de Estado autonómico, pero máis ou menos é o mesmo. Establece unha administración descentralizada, concedendo así a posibilidade a determinadas rexións históricas ou a determinadas rexións que polas súas particularidades económicas necesitaban dunha descentralización, recoñece a posibilidade de establecer estatutos de autonomía. Os estatutos de autonomía, como vedes aquí, é a normativa legal que rexe a esas rexións e que pasará a ter unha posición intermedia entre a Constitución de 1931 e a realidade destas rexións. O estatuto tiña que ser proposto pola maior parte dos concellos de ditas rexións e ademais tiña que ser aprobado polas 2/3 partes dos electores, é dicir, pola poboación que pode votar nesas rexións. E posteriormente ese estatuto pasaría ás Cortes e tiña que ser aprobado polas Cortes. Ben, tanto Cataluña como a Galicia e País Vasco iniciaron os seus procesos para acadar esta autonomía. O primeiro en conseguilo foi Cataluña co Estatut de Núria, aprobado en 1932, con moitísimas dificultades nas Cortes. No caso de País Vasco, a súa aprobación dilatouse ata 1936, porque neste momento
os partidos republicanos e os partidos de esquerda votaron en contra do seu estatuto nas Cortes, en parte porque o estatuto do País Vasco, feito en gran parte polo Partido Nacionalista Vasco conservador, defendía algúns principios clericais, algúns principios asociados a unha sociedade tremendamente tradicionalista e que chocaba e contradicía algúns dos principios e artigos da Constitución de 1931. No caso de Galicia tamén se iniciou o proceso do estatuto, o que pasa é que quedou dilatado polo inicio do Bienio Negro e non será aprobado discutido polas Cortes ata 1936, en plena Guerra Civil, foi levado ás Cortes por Castelao. Non se chegou a aplicar realmente polo inicio do conflicto bélico. As reformas que estivemos a ver neste bienio reformista tiveron moitas dificultades, víronse entorpecidas e limitadas tanto pola inestabilidade política como tamén pola gran oposición que había por parte de algúns sectores e mesmo tamén polas dificultades económicas do momento. O Estado non tiña toda a capacidade económica que debería. Un exemplo desta oposición e desta inestabilidade foi o golpe de Estado, a sublevación de Sanjurjo, que tivo lugar en 1932. Iniciouse en Sevilla e Sanjurjo, xunto a diferentes militares, trataron de acabar co goberno da República. Sí que é certo que neste momento o goberno da República foi quen de manexar a situación e de acabar con esta sublevación que non era máis que o reflexo dun malestar que se vía dentro de determinados sectores ante este reformismo. Este malestar non soamente se viu naqueles sectores que estaban en contra do reformismo, senón que tamén se viu dentro daqueles sectores que demandaban reformas e que vían que estas reformas non chegaban ou non eran o suficientemente rápidas para eles. Un exemplo o temos en Casas Viejas, en Cádiz, en 1933, onde xornaleiros campesiños mobilizados tanto pola CNT como pola FAI levaron a cabo unha verdadeira revolución anarcocomunista, ocupando terras, colectivizándoas e ao mesmo tempo tamén cortando incluso suministros, cortando tamén as vías de comunicación co exterior. Isto levou a intervención do goberno que o fixo a través do exército e da Garda Civil, levando a cabo unha represión moi dura con fusilamentos en xuizos previos, xerando un número importante de mortos. A situación foi moi crítica realmente para o goberno e de feito non todo o goberno estaba de acordo con esta situación vivida en Casas Viejas. De feito, decidiuse convocar eleccións aproximadamente en novembro de 1933, en un momento moi delicado para as esquerdas que se estaban a presentar divididas, debilitadas dun goberno que non chegou aos obxectivos que tiña marcados, fronte a unha dereita que cada vez aparece máis unida. De feito, xorde neste momento a CEDA de Gil Robles ou, por exemplo, o Partido Fascista da Falanxe, o que posteriormente será FET das Xons de Primo de Rivera. Nestas eleccións houve un triunfo, como podemos ver aquí na distribución dos escanos, houve un triunfo das dereitas e un triunfo do centro. Fronte a esta situación, as esquerdas perderon moitísimos deputados e moitísimos votos. Indo partido por partido, podemos ver como o partido gañador foi efectivamente a CEDA, pero a primeira vez que se presentaba, sen embargo, conseguiu un volume importante de votos, un total de 115 escanos, 115 deputados. En segundo lugar, o Partido Republicano Radical creceu. A pesar de chamarse Partido Republicano Radical, recordade que é un partido que é radical no sentido de que era republicano, anticlerical, pero, sen embargo, estaba en contra dos nacionalismos e estaba en contra da formación dun Estado integral. Ademais, outros partidos de dereitas, de ultradereitas e ultraconservadores, como por exemplo Comunión Tradicionalista, 20 deputados, Renovación Española,
14 deputados e entra tamén a Falanxe Española cun deputado. Xa estamos a falar de partidos que abertamente están en contra da República e que queren loitar contra a República tanto pola vía política como pola vía tamén da sublevación do golpe do Estado. Pola contra, Partido Socialista cae, perde a metade dos deputados, Acción Republicana prácticamente desaparece e incluso este cambio da esquerda pola dereita vemos tamén nos partidos nacionalistas. Liga Catalana triunfa en Cataluña, un partido conservador descendente desa liga regionalista, pola contra a Esquerra Republicana perde parte do seu electorado. Ben, ante esta situación, Alcalá Zamora, que seguiu sendo o presidente da República, tivo que chamar a formación de goberno a un representante. Non contemplou a Gil Robles da Ceda porque sabía que de nomealo a reacción por parte da esquerda sería total e ademais era obvio que Gil Robles acabaría coa República. É por iso que decidiu nomear a Alejandro Lerroux do Partido Radical, que contou co apoio da Ceda coa ceda de Gil Robles para poder levar a cabo o goberno, sempre e cando Alejandro Lerroux eh, acabase con gran parte dese proxecto reformista do bienio reformista. É por iso que este período é coñecido como bienio de dereitas, bienio negro ou tamén bienio contrarreformista. Que medidas se levaron a cabo? Ben, pois primeiro paralizouse a reforma agraria, paralizouse tamén o sistema de autonomías, non se acabou coa autonomía catalana, aínda que sí se interviu bastante no goberno de Cataluña, pero o que sí que é certo é que se paralizaron os proxectos de estatutos tanto de Galicia como do País Vasco. Despois tamén diminuíuse moitísimo as inversións en educación, paralizáronse as construccións de escolas, ou, por exemplo, tamén decretouse a amnistía para todos aqueles que estiveran implicados no golpe de Estado de Sanjurjo e para o propio Sanjurjo. O punto de inflexión chegou en outubro de 1934. Foi no momento no que Gil Robles condicionou o seu apoio ao goberno de Lerroux a que Lerroux permitira a entrada de membros da CEDA dentro do goberno de Lerroux. É dicir, que Lerroux nomeara como ministros a xente que saía da CEDA. E efectivamente así o fixo. A reacción por parte da esquerda e por parte dos anarquistas e por parte dos socialistas non tardou. Temos que tamén situarnos nun contexto especial en Europa. Estamos entre 1933 e 1934, aparecen novos estados totalitarios como Austria. Nas eleccións de inicios de 1933 en Alemanha, os resultados foron moi divididos, salvo un partido que sen gañar las eleccións conseguiu un gran triunfo, que foi o partido nazi, e de feito liderou o goberno dese momento acabando coa República de Weimar, acabando coa República Democrática de Alemanha. É por iso que temos que entender esta desconfianza por parte das esquerdas ante este novo goberno e ante a entrada de membros da CEDA. É aquí onde se inscribe, polo tanto, o que se coñece como os sucesos de outubro de 1934 ou a Revolución de outubro de 1934, onde diversas forzas republicanas e de esquerda protagonizaron moitas movilizacións que tiñan como obxectivo desestabilizar e, en última instancia, acabar con este goberno conservador. Para analizar os sucesos de outubro temos que analizalo en tres dimensións. Houve unha folga xeral, houve unha declaración de Estado catalán e houve tamén unha revolución en Asturias. En primeiro lugar, a folga xeral fora convocada pola UGT sen o apoio dos sindicatos anarquistas e por iso que tivo un seguimento desigual en Sevilla, Valencia, Barcelona, en Bilbao e Madrid, tamén en cidades como a Córdoba, por exemplo en Coruña ou en Vigo, e que en moitos casos foi unha folga pacífica, pero que noutros casos desembocou en movementos máis violentos e en movementos revolucionarios. Tamén tivo lugar en Cataluña unha situación de revolución, ademais en dous ámbitos. Por un lado, no ámbito do movemento obreiro raíz da folga xeral, pero tamén a propia Generalitat. A Generalitat neste momento estaba presidida por Luis Companys, líder de Esquerra Republicana,
Francesc Maciá Morrera hai uns anos e Luís Company se tomara o testigo do liderazgo de Esquerra e proclamou o Estado catalán dentro da República Federal Española. O goberno neste sentido interviu, acabou dun xeito duro coa revolución en Barcelona, particularmente en Barcelona, e tamén encarcelou ao goberno de Luís Companys. Ademais de encarcelar ao goberno na súa totalidade, tamén suprimiron a autonomía, suprimiron o Estatuto de Nuria e tamén clausuraron a propia Generalitat. A última dimensión que temos que ter en conta é a revolución que tivo lugar en Asturias. En Asturias estas folgas xerais tomaron un sentido máis radical. En Asturias tiñan moita presencia tanto a UGT, sindicatos socialistas, como tamén os sindicatos anarquistas. E tiñan moita importancia do punto de vista da industria e tamén do punto de vista do movemento obreiro, os obreiros asociados á actividade mineira, non somente en Asturias, senón tamén no norte de León. É por iso que esta folga xeral aquí tomou un caliz de insurrección obreira. De feito, esta insurrección acabou por iniciar unha verdadeira revolución socialista e chegaron a proclamar a ditadura do proletariado, colectivizando terras, colectivizando medios de produción, acabando tamén con diferentes gobernos locais, tanto de cidades como Oviedo, como de diferentes vilas desta rexión. O goberno neste caso tivo que actuar directamente trasladando o exército de Marrocos, o exército que se atopaba en África, trasladalo a Asturias, un dos que liderou precisamente as tropas que foron trasladadas directamente cara a Asturias foi o propio Franco. A represión foi tremendamente dura. Esta situación realmente se facemos unha retrospectiva e analizamos todo o que estamos a ver como está a evolucionar esta Segunda República e realmente se analizamos todo o que está a acontecer dentro do século XX, vemos como unha facción en España defende a democracia, ao mesmo tempo dentro desa facción vemos un movimento de radical de esquerdas que quere iniciar unha revolución social socialista e unha revolución comunista. Pola outra banda, vemos todo un sector conservador que reacciona ante calquer tipo de reforma, dende a burguesía, pasando polos terratenentes, chegando ao exército e á propia igrexa, e que están en contra deste sistema demócrata e tamén en contra da república. E aínda por riba, se lle engadimos este contexto internacional de inestabilidade, cada vez se nos fai máis visible, máis comprensible como é posible que a partir de 1936 España vivira a guerra máis cruenta da súa historia, que é a Guerra Civil Española, ata 1939.